Eu chámame José Abeijón, se representa a empresa Abeijón Hermanos SL, que eu empecé a traballar no 1964 con o estillero do meu avó. Traballei ali 2 anos e depois viñamos para aquí, montámonos por nós a facer botiños, se dedicaban botiños pequenos de 5, 6, 7 metros para o berberecho, para ir a pesca do cordel, e despois fomos metendo cada vez máis grandes, de 7, 8, 10 metros para a sardiña, para batés, para todo o canto había. Entón, despois, reparamos barcos de ferro, de poliéster, e son así, prefiero a madeira porque é no que nasín. Eu aposto pola madeira, pero non hai quen veña detrás, non hai rapaces que queran ver. Nós temos aquí 2 ou 3 que lle pejan bastante ben. Un xa naceu con nós, e o outro é cuñado e tamén lle peja bastante ben. O Joaquín Vieta, que é do barco de Breí, ten 100 e pico de anos, foi reparable e así estando ainda na veja, con 100 e pico de anos. Sí, a empresa de aquí de momento sigue porque temos, eu teño meu fillo que é un dos encargados, miña sobrinha, que é a que está tamén arriba na oficina, son as que levan todo isto.